Bueno, estamos aquí concentrados hoxe para exixirlle ao goberno e tamén a administración que reverta a aplicación do pacto de rendas, o pacto de perdas que asinou con comisións e UGT e que vai supor a perda de poder adquisitivo de todas as empregadas e empregados públicos de en torno a un 10% nos vindeiros 3 anos. Que se eso sumado o que levamos perdido ata agora, dende o ano 2010, que as sucesivas crises económicas e tamén o recorte do 5% do goberno de Zapatero, e ainda tendo en conta tamén o mal acordo chamado para mellor emprego público, vai nos deixar con ese 17% ata agora perdido, máis 10%, en torno a un 30% máis ou menos de perda de adquisitivo nos vindeiros anos, acumulado. E, ademais diso, tamén renunciamos a forma de negociación oscurantista que fixo o goberno con comisións e UGT, CESIF tamén, que ponteou a Mesa Xeral de Administracións Públicas, onde estamos representados os sindicatos maioritarios nos nosos territorios, como somos a CIGA en Galiza. É unha absoluta indecencia que dúas organizacións sindicais acaben de pactar co Goberno do Estado que os empregados e as empregadas públicas vayamos seguir perdendo poder adquisitivo durante 3 anos. Durante 3 anos. Non é que haxa unha imposición unilateral dun goberno, como aconteceu outras veces, impoñendo unha conxelación salarial ou unha suba insuficiente da nosa retribución. Non, non, é que hai dous sindicatos que andan dicindo salario conflito e ni salario ni conflito, traizón. Unha auténtica traizón aos empregados e empregadas públicas. E nin nos imos calar, nin imos consentir que un goberno e unhas asociacións sindicais impoñan uns criterios que son totalmente regresivos e que nos fan seguir perdendo poder adquisitivo. Ademais de asinar un pacto de perdas das nosas rentas salariais, toman outras medidas como a consolidación da tasa de reposición como mecanismo de xestión dos recursos humanos na función pública, e isto que fai é dificultar todavía máis que haxa personal suficiente para prestar os servicios con calidade e que precariza as condicións de traballo e favorece a creación de chiringuitos fora do ámbito do público. Polo tanto, non só nos precarizan as condicións económicas, sino que nos precarizan as condicións salariais e abren a porta facendo un brindes ao sol con medidas como a xubilación anticipada, sin tomar as medidas necesarias para leválo á práctica, nin dar o soporte orzamentario necesario para que isto sexa unha realidade. Estamos nun contexto de acabar ca temporalidade da administración pública, e o pacto que firmaron comisións e UGT non elimina a tasa de reposición, co cal aumenta a temporalidade ou vai conseguir consentindo ese aumento da temporalidade. Por iso, dende a CIGA, propuñamos algo moi sinxelo, que era cláusula de garantía salarial, manter o poder adquisitivo, e a maiores o compromiso de sentarnos a negociar a recuperación do poder adquisitivo que levamos perdido. Para iso era moi sinxelo, 5% para os 3 vindeiros anos, é dicir, 22, 23 e 24 con efectos retroactivos, e ademais de eliminación da taxa de reposición, e todo iso incluindo a cláusula de garantía salarial.